Ten agora a palabra a presidenta da Academia de la Lingua Asturiana. Buenas tardes a todos y a todas, señor alcalde del Concello de Gandas de Salime, señor presidente de Xeira, señor secretario del Xurao, amigos e amigas. Préstame ben participar como presidenta de la Academia de la Lingua Asturiana en este acto de entrega del 17 Premio Xeira de Narracións Curtias, y ello por varias razones. Dúa banda, por sitio escollido para hacer a entrega, el Concello de Grandas de Salime, un concello ayugado na allende máis occidental de Asturias, pero tan asturiano como el que máis. Doutra, porque se trata dun premio de Xeira, unha asociación cultural que la Academia ten sempre presente, porque dende el ano 1989 ven traballando pola lingua e unha viega, pola nosa fala, pola súa dignificación, esparcemento e normalización, con xeiras como esta que hoy nos axunta aquí e que tanto fain pola literatura en gallego asturiano. Non podemos esquecer que el premio de Xeira ten xa unha larga historia que en principio no ano 1991. Los textos das 10 primeiras edicións atopámoslos no libro Lletras Novas, unha década del premio Xeira de Narracións Curtias do ano 2000. E para rematar, préstame participar neste acto pola ganadora, por Marisa López Diz, a que estimo moito. Marisa ven a xuntarse con seu relato A filla del xastre aos outros escritores reconocidos que o recibiron primeiro, como Aurora García Rivas, ganadora en 2003 con Asterixas, Ágata García Castro en 2004 con Gol, Ricardo Saavedra en 2005 con Aspartixas, ou Aurora Bermúdez no 2006 con Tempo de Dolor. E isto por non ter acordo máis que dos ganadores das últimas edicións. A Marisa López Diz conocémosla todos nós. É licenciada en Filoloxía Hispánica, especialista en Filoloxía Asturiana e profesora de Gallego Asturiano nos cursos de Brao de la Academia de la Lingua Asturiana. Marisa escribe poesía, contos e relatos, e failo en castellano, en asturiano e en gallego asturiano. En asturiano ten publicado dous poemarios, Tiempo de Tristura e Poemas de Carambelo, este último para os nenos. Ten a máis poemas e contos recollidos en antoloxías e revistas como Literatura ou Billetes Asturianas. Na fala e na viega publicou A Terra Esquecida. Xa recolleu moitos galardones, pero desxuro que un dos que máis lle va a prestar vai a ser este, entre outras cousas, por recollerlo e aquí, en Grandas, que é a terra de parte da súa familia. Marisa tamén canta e compón cancións e fallo moito ben, como vamos poder comprobar despois. Ella forma parte del dúo Mestura, cantando en varias linguas, entre as que tan el asturiano e el leonaviego. Sacou un disco non hai moito, Agua del Norte, onde canta un tema de sou en gallego asturiano, Días de Cinta. La Academia de la Lingua Asturiana quiere deixar outra vuelta ben afitado el seu compromiso máis fondo coa xente e a lingua dos concellos entre ambas augas. Seguiremos traballando, como o fixemos hasta agora, sempre dentro das nosas posibilidades, lóxicamente, col programa de capacitación para o profesorado de gallego asturiano, con publicacións como a revista Entre ambas augas ou a colección Os libros de Entre ambas augas, onde se incluín obras de autores como Manuel García Galano, Enrique Carballeira ou María José Fraga, traballos de investigación como as actas das sesións de estudio, libros para os nenos como o meu primeiro vocabulario na fala, que sacamos antias en leonaviego que en asturiano, as normas ortográficas del gallego asturiano que tanta falta hacía oficializar, con campañas de normalización social, con participación en actos como este ou nos organizades con motivo del Día das Nosas Letras. Contade con que estaremos sempre aquí, a vosa disposición, defendendo a lingua propia de este territorio, os dereitos lingüísticos dos seus falantes, e que imos ferlo coa mesma enerxía coa que defendemos a lingua asturiana, porque as dúas, el leonaviego e el asturiano, son patrimonio e responsabilidad de todos os asturianos. Norabúa a Xeira, por estos 17 anos de nunca mellor dito Xeiras. Norabúa a ganadora e moitas gracias.